Despois da reunión das organizacións agrarias co presidente da Xunta e a conselleira do Medio Rural, como xa informámonos no seu día, hoxe falamos con Unións Agrarias, un dos sindicatos presentes en dita reunión e que nos trasladou a súa opinión. Na xuntanza, segundo este sindicato, o primeiro punto que se acordou foi que a distribución comprometerase a deixar de usar o leite como a produto reclamo. Isto significa que non se vai a deixar de ver na distribución, nas grandes áreas, vense a Gadis, vense a Carrefour, vense a Eroski, bon, as, as, grandes áreas que conocemos, pois, o leite como produto reclamo, dicir, vai a estar por encima dos 0,52, 0,53 céntimos, o que son as marcas blancas Non? A segundo punto importante, vos é a industria que por primeira vez recoñece que o bandeiro non pode vender o leite por debaixo dos costes de produción. E o máis importante para nós, sobre todo porque empeñou a súa palabra, é que isto conta pois, coa palabra e coa val do presidente da Xunta, Alberto Núñez Fijo. Outro dos temas importantes é o de poñer o custe medio de cada explotación para poder fixar un prezo para o leite. Habrá que establecer índices de, de referencia que sean válidos para, para todos os interlocutores e, en función de iso, establecer eses costes medios que nos vai a permitir Eh, pois establecer un precio de partida para pagar o leite. Sabemos que esa cantidade pois, non se pode poñer así, pero que mm, vamos a ter fórmulas que nos permita chegar a ela pois, e que poda ser pois, eso, que, non, que non se poda vender debaixo do que ese coste, ese coste de, de producción. Aí se empeñou o presidente da Xunta, que eso non iba a permitir, que iba a establecer medidas legales para que eso non fora así e por lo tanto, pues, a partir de agora é eh, desenrolar todo, esta, todo este paquete todo este acordo e estar a, atentos a como se como evoluciona e, en todo caso desde as organizacións agrarias o único que, que nos queda en caso de que non se cumpla é eh, recorrer a, pues, a nosas medidas de, posión, de presión de xeito democrático como fixamos toda a vida A pesar de todo, dende Unións Agrarias queren tomar estes principios de acordo con prudencia. Eh, como dice un amigo meu, os principios son vos. <laughs> Agora hai que ver como se formaliza. Nos, si en principio, se si non non houberamos asinado isto, nos parece pues, un acordo que pode ter eh, resultados positivos. E ¿no? en caso de que non se eh, de que isto non, non se leve a cabo, de que non se formalice, de que non se concretice cada un, cada un dos puntos, pois pues, estaremos alerta. Vanse establecer comisións, de estudio xa para entre, entre partes, entre distribución, entre industria, entre a xunta propia e entre as sopas, para desenrolar este tipo de cuestións. Por lo tanto, aí estaremos e aí faremos o noso traballo e ora que faremos é un calendario de asambleas en cada, en cada concello, en cada comarca, para explicar aos gandeiros un pouco esta, esta situación. ¿no? Nos vindeiros días está previsto que este sindicato faga unha reunión informativa na comarca para falar destes temas cos gandeiros.